Son Quique Alvarellos, director de Alvarellos Editora. Viñemos a Selic desde a primeira edición sempre, aquí na Quintana nas primeiras edicións e despois nos sucesivos espazos onde se foi desenvolvendo. É unha cita coa lectura e co libro de Compostela chea de stands, de postos, de xente e de vendas. E iso é o máis importante para unha feira que espila o orgullo de ser editores e lectores en Compostela. É unha cita de xuño que ten que quedar para sempre, que ora reconquistou a Quintana, un espazo que a priori non parece moi sinxelo para que a xente de Santiago acuda a él, pero quizáis que este a Selic aquí é un motivo para que reconquistemos esta praza que se chamaba Praza dos Literarios, por certo, e que hai que seguir reivindicando como Praza dos Literarios.